Galicia é unha terra de poetas, é unha verdade sabida por todos. A nosa lingua ten unha longa tradición poética. Hoxe, os nenos e nenas de cuarto de primaria queremos recitar algúns versos dos poetas galegos máis importantes. Empezamos cunha escritora moi coñecida por todos. Seus versos están cheos de ritmo e musicalidade. Falan da paisaxe de Galicia, os costumes e problemas da xente. Estamos a falar de Rosalía de Castro. Moi ben. Agora imos recitar uns versos do poema Campanas de Bastavales, Rosalía de Castro. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Dóiome de dor ferida que antes tiña a vida enteira. Dóiome de dor ferida que antes tiña a vida enteira, e hoxe teño media vida. Moi ben. A continuación recitaremos uns versos dun poeta que viviu sensibilizado coa beleza da súa terra e a dor das súas xentes, coa miseria e a emigración. Trátase de Manuel Curros Enríquez, que nos deixou uns versos tan bonitos como este. Recitaremos O maio, de Manuel Curros Enríquez. Aquí vén o maio de flores cuberto, puxéronse á porta cantándome os nenos, e os puchos furados pra min estendendo, pedíronme crocas dos meus castiñeiros. Pasai, rapaciños, calados e quedos, que é polo de hoxe quedaros non teño. Eu son vos o pobo do pobo galego. Pra min non hai maio, pra min sempre inverno. Outro poeta do que non nos podemos esquecer é Álvaro Cunqueiro, home de ampla cultura que mestura nos seus versos humor e fantasía, conseguindo así un novidoso mundo poético. Agora recitaremos uns versos do poema No niño novo do vento, de Álvaro Cunqueiro. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Canta o luar ao amencer en frauta de verde olivo. Canta o luar ao amencer en frauta de verde olivo. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. Ten aires de flor recente, cousas de recén casada. Ten aires de flor recente, cousas de recén casada. Quen poidera namorala, quen poidera namorala, meu amigo. E por último, un poeta que defendeu a xustiza e a liberdade de todos os homes cos seus versos vitalistas, esperanzadores, musicais e profundos. Trátase de Celso Emilio Ferreiro. E por último recitaremos uns versos do poema Xaneiro 1972 de Celso Emilio Ferreiro. Sí.